A muller sentou fronte ao home e non falou mentres bebía o café e miraba para él como se o coñecese de sempre. Despois, cando ela lle preguntou o que pensaba facer, o home puido percibir o chío das engranaxes na súa mente, un chío que ensordecía os recordos e lle impedía ancorarse á pregunta. Pasou a lingua polo interior da boca toda. Na mesa había azucre, bolachas e algo cuxo nombre non lembraba, e así é todo, non entendía por que tiña aquel sabor amargo na boca. Valeirou o vaso que a muller lle enchera e logo de pousalo na mesa falou sen premeditación, mirando cara ao alto, como se estivese a ler as palabras no teito de pintura plástica. Os recordos dos homes son incertos. O pasado que foi define moi pouco do pasado que non foi. Baixou a cabeza e ficou mirando o chan. Entón a muller suspirou e murmurou: Deus bendito. Alongou a man e posou na sobre a man do ancián e faloulle con tenrura: Esta non é a casa da súa filla, está vostede confundido. Pero mire, non se preocupe, que logo a chamamos ao supermercado. Como se chama vostede?